A Sanidade Pública Galega pechou o 2025 con máis actividade asistencial. O Servizo Galego de Saúde realizou máis operacións, consultas e probas diagnósticas que ao ano anterior, pero tamén aumentaron os tempos de espera. O Servizo Galego de Saúde acadou en 2025 un novo máximo histórico de cirurxías por segundo ano consecutivo. En total realizáronse máis de 207.000 operacións, unhas 2.500 máis que ao ano anterior. Podemos dicir que en 2025 acadamos o máximo histórico de cirurxías por segundo ano consecutivo. Realizáronse en total exactamente 2.409 operacións, e isto a pesar dos paros de facultativos de decembro, que supuseron a suspensión de 1.086 intervencións cirúrxicas, sin contar as que deixaron de programarse xa en previsión desas folgas. Segundo explicou o conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, este incremento produciuse a pesar das folgas médicas contra o Estatuto Marco, que provocaron a suspensión de máis de 1.000 intervencións cirúrxicas e alrededor de 59.000 actos médicos entre consultas, probas e operacións. E aumento tamén dos tempos de espera derivados principalmente dos paros de facultativos do mes de decembro contra o Estatuto Marco, que suspenderon exactamente 59.000 actos médicos e que, por suposto, impactaron de forma moi significativa nos tempos de acceso á sanidade por parte dos pacientes. Precisamente estes paros, segundo a Xunta, tiveron un impacto directo nos tempos de espera. O tempo medio para unha operación situouse nos 72,8 días, case 6 días máis que o ano anterior. En canto ao tempo de acceso, como digo, tamén sufriu un incremento, 5,7 días, situándose a 31 de decembro de 2025 o tempo medio de espera para unha cirurxía nosa comunidade en 72,8 días. Con todo, nas intervencións máis urxentes, as de prioridade 1, o Sergas conseguiu manter os prazos. O tempo medio de espera quedou nos 20 días, case 10 menos do límite fixado pola normativa estatal. As cirurxías de prioridade 1, para as que o tempo medio de espera se sitúa en 20,2 días, o que supón case 10 días menos que o establecido no Real Decreto de Tratamento Homoxéneo da Información sobre as listas de espera no Sistema Nacional de Saúde. Ademais, e a pesar das folgas, logramos manter o crecemento sostido deste tipo de intervencións prioridade 1, que o pasado ano acadaron as 27.560 intervencións. Tamén aumentou a actividade nas consultas hospitalarias, que rozaron os 5 millóns, e nas probas diagnósticas, que superaron os 3,7 millóns no conxunto do ano. As consultas externas dos hospitais do Sergas atenderon 77.455 pacientes máis que en decembro de 2024. En total, no ano pasado atendéronse case 5 millóns de consultas, cun tempo medio de espera 1,8 días superior ao de decembre de 2024, quedando en 62,6 días. Outro dos datos destacados foi o récord nas consultas por sospeita de cancro nas chamadas vías rápidas, cun tempo medio de atención de pouco máis de 5 días.